Moi ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comenzo á sesión ordinaria do Concello Pleno deste 25 de marzo de 2019 para levar adiante a orde do día seguinte. No punto número 1, aprobación se proceder dos borradores das actas anteriores. Temos actas do 31 de maio de 2018, 25 do 6 do 2018, 30 do 7 do 2018, 24 do 9 do 2018, 29 do 10 do 2018. Non sei se ten algunha cuestión que incorporar ou que corrixir. Se non, vamos a proceder á súa votación. Polo tanto, votos a favor da aprobación dos borradores. Moi ben, gracias. Queda aprobado por unanimidade. Como segundo punto, dou conta dos decretos de alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria. E terceiro punto, ditamen para aprobación do inicio do procedimento de cambio de nome da Rúa Estrada Conde do Grove pola de Jaime Amézaga, desde o tramo comprendido entre, e aquí vamos a facer unha corrección, é un tramo que vamos a definir e a decidir entre a Casa do Conde ata Virxen das Mareas. En primeiro lugar, a secretaria vai dar lectura á comisión informativa para despois debatir este punto, sí? A proposta de ditame para o cambio do nome da rúa foi ditaminada favorablemente por unanimidade dos membros da Comisión Informativa Xeral en sesión celebrada o 18 de marzo de 2019. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, ese ditamen foi aprobado. É unha proposta que nos trasladan unha serie de veciños e de veciñas deste pobo, traballadores da empresa Garavilla, e por ser unha iniciativa de todos eles, e teñen así solicitado, vamos a pedir que o voceiro de todos eles se achegue aquí para dar lectura á exposición de motivos, é dicir, o porqué desta proposta que traemos hoxe aquí a pleno. Polo tanto, Salvador Prado, achegues aquí, que vai facer de teniente alcalde ou casi de interventor, ¿no? De interventor. Teña cuidado que estos sillóns teñen pejamento e despois tiran a querencia. E entonces, como decía, é unha proposta de un colectivo de veciños e veciñas, de traballadores da fábrica de Garavilla, que nos trasladaron a todos os voceiros e a todos os partidos esta proposta, e, polo tanto, cedémoslle, como lle dicía, a palabra ao Salvador para que faga esa exposición de motivos e despois que todos os partidos políticos debatamos a mesma proposta. Polo tanto, bueno, antes de nada, buenas tardes a la Corporación Municipal y a todos los presentes en esta sala de plenos. Todas las personas que presentamos esta moción popular, y yo como su portavoz, vamos a poner en conocimiento del señor alcalde de Grove y de toda la Corporación Municipal, por aquí la fábrica denominada actualmente Conservas y Letras de Galicia, antes Conservas Isabel de Galicia, y originalmente Conservas Garavilla, está instalada en este municipio. Corría el año 1972-1973 y en Vigo, la original Conserva Garavilla, tenía ya una fábrica de conservas de pescados y mariscos, en la cual el señor don Jaime Amézaga del Valle era su gerente, y en la cual estaban fabricando un nuevo producto como los mejillones en escabeche Isabel, y dichos mejillones se suministraban desde la Ría de Arosa, ya cocidos y en vianda. Al dueño de la empresa, el señor don Estanislao Garavilla Landeta, le propuso a don Jaime Amézaga el crear una nueva fábrica en la Ría de Arosa para ampliar la fabricación de los mejillones. Se estuvieron barajando varios emplazamientos en los dos lados de la Ría de Arosa, como Grove, Cambados, Vilanova y Villagarcía, en el lado de la Ría de Pontevedra, y Rianxo, Boiro, La Puebla, Ribeira, en el lado de La Coruña. Y fue la determinación y la opinión de don Jaime Amézaga y el consejo que le dio a don Estanislao Garavilla Landeta para que esta nueva fábrica se instalase en este municipio de Grove. Y este es el único motivo del por qué la fábrica de conserva de Garavilla se decidió por instalarse en Grove y no en nuestro municipio de la Ría de Arosa. Como ustedes sabrán, el señor don Jaime Amézaga falleció el pasado mes de febrero y esta moción de hoy es para solicitar a toda la corporación municipal,
como representante de todo el pueblo de Ogrove, que como recuerdo y agradecimiento hacia esta persona por su decisión en el año 1973 de que se instalase en este municipio de Ogrove la fábrica de conserva de Garavilla, Sociedad Anónima, y ya que esta corporación municipal y el pueblo de Ogrove no lo pudieron demostrar por el desconocimiento de estos hechos, su agradecimiento en vida al señor Jaime Amézaga, hoy se encuentran aquí presentes la viuda y familia de don Jaime Amézaga, para que ellos sí puedan recibir este agradecimiento y cariño de toda esta corporación municipal y de todo el pueblo de Ogrove, en el representado. Por todos estos motivos antes relatados, todos los aquí presentes y los que por motivos personales no pueden estar, les solicitamos a esta corporación municipal que la calle que va del cambio de rasante de Boivas, una vez pasada por el lado izquierdo la rúa de Boivas y por el lado derecho la rúa Sesta Iriñes, hasta la llegada al barrio Virgen de las Mareas, pase a denominarse Rúa de Jaime Amézaga, ya que creemos que serán muy pocas las personas, bien sea directo o indirectamente, que no hayan tenido alguna relación con la empresa Conservas Garavilla Sociedad Anónima. Le solicitamos a esta corporación municipal que esta votación con esta moción popular de ponerle ese nombre a esa calle sea unánime de todos los grupos políticos, aprobando esta moción para que la próxima corporación municipal que salga de las urnas siga adelante con esta solicitud, poniéndole el nombre de Jaime Amézaga a la calle anteriormente detallada. Bueno, yo lo que quiero decir es que esta solicitud la presentamos unos cuantos, pero a toda la gente que se le dijo, incluido el ayuntamiento, nos recibió, vamos, todos fueron felicitaciones y que estaban de acuerdo con esto. Y a todas las personas que se le dijo también, porque el desconocimiento que había era enorme de por qué la fábrica estaba en Ogrove. Muchos se creían que estaba aquí porque, vamos, vino una cigüeña, bum, se la puso aquí. Pero no fue ese el hecho. El hecho fue que don Jaime Amézaga en su día apostó por el Grove. Y esto es todo lo que tenemos que decir. Y se podrá decir más alto, pero no más claro. Y queremos que es de justicia. Y queremos que es de justicia que esto se acuerde en estos términos de ponerle calle para que quede para que la gente sepa el porqué de la fábrica y que quede para la propiedad con ese nombre. Y me dijo la viuda que quiere decir unas palabras. No sé si pasa pues, por favor, faltaría más. Yo os dejo una copia del... Sí, para incorporar. De todas las... Aquí están todas las copias que deis a cada... Es justamente lo que leí yo, para que deis a cada grupo municipal. Pues ten a palabra a viuda de señora Meza. Hola, buenas tardes. Solamente dos palabras para agradecer al excelentísimo Ayuntamiento del Grove, a su corporación, al presidente, el señor Cacabelos, este es un hermoso homenaje que hacéis a mi marido, en nombre de mis hijos y mío. Y luego a un grupo de personas muy queridas por mi marido, agradecerles la idea magnífica que tuvieron de poner un trayecto que recorrió tantos años para ir al trabajo que lleve su nombre. Os lo agradecemos con todo nuestro amor y cariño. Muchísimas gracias. Ben, pois feita a exposición de motivos e a xustificación e argumentación de por que traemos hoxe este punto aquí e recordando que o acordo que vamos a debatir e a votar é acordar e iniciar o expediente para nomear o tramo que vai desde o Alto de Boivas na avenida, actualmente a Avenida do Conde, que vai de Alto de Boivas hasta ata Virxe das Mareas, se pase a denominar Rúa Jaime Amézaga. Eso é ahora que vamos a debatir para que todos os partidos teñámoslo claro e, polo tanto, tomemos esa decisión. Así, pois, eu cedo xa a palabra aos diferentes voceiros para a súa intervención. Señor Meis. Sí, moi boas tardes a todas e a todos. Quero, primeiramente, no nome do Partido Popular do Grove, facerlle chegar a viúda doña Mercedes, os seus fillos e os seus familiares, os amigos de don Jaime Amézaga,
as nosas condolencias pola recente falecemento, dado que desgraciadamente non tivemos ocasión de facerlas chegar previamente, pois vayan por diante as nosas condolencias por esta tremenda perda. Pouco máis se pode engadir ao dito tanto por doña Mercedes como por Salvador, o poñente da moción, que por suposto anunciamos desde o Partido Popular vamos a apoiar favorablemente co noso voto. Como dicía, pouco máis se pode engadir ao xa exposto, pero vanme a permitir que faga un pequeno apuntamento no seu nome. Este recoñecemento a don Jaime polo seu impulso e a súa contribución ao establecemento da conocida no Grove como Fábrica de Garavilla, porque todos a conocemos por Fábrica de Garavilla, foi cambiando sucesivamente de nomes, como aquí se relataba, en virtud da conveniencia comercial, pero nos no Grove sempre a conoceremos como a Fábrica de Garavilla. Decía que a contribución de don Jaime ao establecemento desta fábrica no Grove, como todos o conocemos, ten a día de hoxe, se cabe, un valor engadido. A vida conta da problemática existente non só no Grove, sino no resto dos povos co emprego. Gracias á contribución de don Jaime, moitos homes e, sobre todo, mulleres do noso pobo puderon ter un traballo ás portas prácticamente das súas casas, tan ás portas das súas casas que iban e van todavía hoxe camiñando ou en bicicleta, non? Sin necesidade de ter que marcharse a traballar a outros povos ou concretamente a fora do noso povo. Evidentemente, todo elo contribuía non só á achega duns ingresos sempre necesarios no fogar, senón que tamén aportaba unha moi importante mellora na súa calidade de vida nas familias. Os nosos parabéns aos veciños promotores desta iniciativa, ás súas familiares, que sen ninguna dúbida ven a ser un motivo de orgullo para eles. Moitas gracias. E nada máis polo de agora. Moi ben, moitas gracias, señor Lamela. Moitas gracias e boas tardes a todos os presentes hoxe nesta salón de plenos. O Grupo Municipal de Esquerda Unida vai apoiar esta proposta popular de dedicar a rúa que mencionábamos o señor Jaime Amézaga. É certo que, como dixo o poñente, o descoñecemento destos feitos era amplio. Nós mesmos descoñecíamos estos feitos e o aquí relatado pois pon en valor que efectivamente esta persoa que tanto favor e fixo este pobo no eido sobre todo do traballo e da riqueza que supuxo a implantación desta empresa no noso concello, pois é merecido esta homenaxe. Polo tanto, o Grupo Municipal de Esquerda Unida secundaremos o apoio a este cambio de denominación da rúa. Nada máis e moitas gracias. Outeiro. Boas tardes a todos e a todas. Pois as nosas condolencias coa viúda e coa familia do señor Amézaga. Decir que tamén do Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta proposta, este cambio de rúa. E facer só unha pequena reflexión. Decir que, pois sí, foi moi positivo que unha industria como esta pois se instalara no Grove, que precisamente veu buscando mexillón, e o Grove é o sitio onde se produce pois quizá o mellor mexillón do mundo e onde se descarga quizá a maior parte dese mexillón, e así cerrar o ciclo desta riqueza que temos aquí. E tamén decir que si esta empresa se pudo instalar aí, tamén é gracias a que houbera un barrio como Virxe das Mareas que tiña unha estrada de acceso importante e solvente para dar tráfico a esa industria. Estrada que se lle vai cambiar agora o nome para o deste señor. Por lo tanto, tamén facer un envite aos que estamos levando este pobo de que as vías de comunicación son moi importantes para o desenrolo e o futuro dos povos. Nada máis. Moitas gracias, señor Outeiro. Señor Lamas. Sí, boas tardes.
A historia do Grove e dos seus veciños non sería a mesma sin a fábrica de Garavilla. Por iso, dende o Partido Galeguista Demócrata, apoiamos que o responsable de que esta fábrica se instalase no Grove, don Jaime, leve o seu nome nunha das súas rúas do noso pobo. Moi ben, pois desde o Partido Socialista nos sumamos a todos os nosos compañeiros e grupos políticos deste Concello Pleno e tamén vamos a aprobar a proposta trasladada por esta iniciativa de amigos, compañeiros, compañeiras, traballadores e traballadores da fábrica de Garavilla. En primer lugar, trasladar o noso pésame á familia. A verdad que o pasamento do señor Amézaga, pois, eu teño que reconocer que nos pasou desapercibido a moitos de nós e non tiñamos constancia do mesmo e, polo tanto, unha perda importante para o pobo do Grove. O ponente facía antes unha reflexión e facía unha explicación do porqué esta proposta e falaba dunha cuestión moi importante, non? Que non foi unha cigüeña que veu aquí e implantou a fábrica de Garavilla. Son decisións empresariales que se toman e, ao fin e ao cabo, as decisións empresariales tómanas as persoas que están ao frente desas empresas, e neste caso foi don Jaime Amézaga. E son decisións que nunha vila como Grove son tan trascendentes que cambian absolutamente toda a súa vida. Non é o mismo Garavilla, non é o mismo Grove antes de Garavilla que despois de Garavilla. E iso, hoxe descubrimos que é gracias á decisión de unha persona que pudo haber escollido calquera outra vila mariñeira, calquera outra vila da Ría de Arousa, pero el tomou unha firme decisión de ubicala aquí no Grove. Calqueira dos presentes, calquera dos veciños e veciñas do Grove directamente implicados no traballo de Conservas Garavilla, da fábrica de Garavilla, como todos conocemos aquí no Grove, a esas instalacións, podemos pensar que sería o Grove sin Garavilla. Esa é a pregunta importante que todos nos temos que responder, non? E eu creo que hoxe podemos estar empezando a facer un acto de xusticia, un acto de xustiza con unha persona, con un home que, desde logo, con a súa decisión transforma a realidade da vila, unha realidade social e económica. Como ben decía algún compañeiro meu, a importancia de estou esperando que me chame a fábrica, fume a anotar a fábrica, vou a traballar a fábrica, a fábrica, ao fin e ao cabo, en Garavilla como referencia, non? O complemento económico de tantas e tantas familias durante todos estes anos. Eso é gracias a Garavilla. E hoxe eu creo que facemos un acto de xusticia e, sinceramente, creo que un dos grandes homenaxes que pode recibir unha persona é que os seus traballadores, os seus compañeiros e compañeiras, a xente que estuvo ao seu cargo durante tantos e tantos anos, hoxe veñan aquí a facer esta proposta. Eu creo que é un homenaxe en mayúsculas e fala de quen era don Jaime Amézaga. E hasta personalmente me sinto implicado porque, aínda que moitísimos non saben, un tamén tuvo un pasado e eu tamén traballín un par de aniños na fábrica de Garavilla. E recordo perfectamente ao señor Amézaga como xerente da mesma. Pero todos temos que recoñecer o que significa Garavilla para todos nós. Creo que é un acto de xusticia que todos os partidos políticos, todos os que aquí estamos representando os veciños e veciñas do Grove, hoxe vamos a cumplir e a complementar. Desde hoxe iniciarimos ese procedimento que non é fácil e sinxelo, porque hai que facer uns cambios, hai que facer moito procedimento administrativo, pero a decisión política vai ser tomada por unanimidade. E desde hoxe vamos xa a pôr en marcha o procedimento para que desde o Alto de Boivas, o cambio de rasante, como ben se decía, hasta a Virxen das Mareas, desde hoxe pase xa a tramitarse para que en un día podamos todos nós descubrir unha placa que poña Rúa Jaime Amézaga. Moitísimas gracias a todos vós pola vosa iniciativa. E así, sin máis, procedemos á votación, como decía, de iniciar o expediente para nomear ese tramo de estrada como Rúa Jaime Amézaga. Votos a favor,
Apróbase, por tanto, por unanimidade de todos os partidos políticos. Moitísimas gracias por esta iniciativa. Queda aprobada. Ben, continuamos, polo tanto, co Concello Pleno. Si queren, lles damos aí uns minutos para os que decidan se así é ausentarse do Concello Pleno. Nós continuamos co orde do día e no orde do día pasamos xa ás mocións de urxencia. Temos dúas mocións de urxencia, unha do Partido Popular, concretamente moción que presenta o Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Gracias, boas noites. Ben, como lles decía, temos dúas mocións de urxencia, unha presentada polo Grupo Popular e outra presentada polo Grupo Partido Galeguista Demócrata. Vamos, en primeiro lugar, a tratar a do Partido Popular, foi a primeira que entrou das dúas, e concretamente se titula Moción que presenta o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello do Grove en relación ao aumento das cotizacións dos traballadores do mar. Como é unha moción de urxencia, primeiro vamos a votar a súa urxencia e, polo tanto, incorporala ao orde do día e, se así fose aprobada, debatir a mesma posteriormente. Polo tanto, votos a favor da urxencia desta moción? Por unanimidade queda incorporada, polo tanto ten a palabra para a súa defensa o señor Meis. Ben, gracias. Vou pasar xa directamente á exposición de motivos. A finais do ano pasado aprobouse o Real Decreto Lei 28/2018 para a revalorización das pensións públicas e outras medidas urxentes en materia social, laboral e de emprego, sendo convalidado polo Congreso no mes de xaneiro. A realidade é que, tal e como teñen denunciado os deputados do Grupo Parlamentario Popular no Congreso dos Deputados, este Real Decreto sube as cotizacións aos traballadores do mar, dobrándoas na meirande parte dos casos, supoñendo esta modificación un aumento importante do custo da seguridade social para as empresas pesqueiras, con especial incidencia nas empresas do Grupo 2 de cotización ao réximen especial do mar. Aínda que no Real Decreto Lei se exclúen as cotizacións para as embarcacións inferiores a 10 toneladas, cando se acode a remisión ao proxecto de presupostos non se recolleu esta exclusión que formulaba no Real Decreto Lei, co cal aos pescadores artesanais, ás mariscadoras e aos percebeiros lles pasarían a dobrar o tipo de cotización. Si se acode á remisión ao proxecto de presupostos e non se recolle a exclusión que plantexan neste Real Decreto Lei, co cal aos pescadores artesanais, ás mariscadoras e aos percebeiros lle dobran este tipo de cotización. Hai que ter en conta tamén que isto aumentaría o custe das cotizacións dos barcos nuns 50 euros ao mes por tripulante. Para un barco de cerco ou de arrastre con 10 persoas a bordo, supón uns 500 euros máis ao mes e uns 6.000 euros ao ano, cuestión que haberá que deducir dos salarios toda vez que na meirande parte dos barcos andan a quiñón ou á parte e verán restringido o montante do que se reparte. A maiores, esta suba é tamén aplicable ás mariscadoras, que ven como por termo medio se lles incrementa a contía de pago en alrededor de 45 euros aproximadamente, ou o que é o mesmo case un 25%. Ademais, e vistas as modificacións realizadas, ningún colectivo obtén melloras sustanciais nesta reforma que xustifiquen ou compensen esta suba nos pagos á Seguridade Social. Isto motivou que o Partido Popular realizase unha defensa da necesidade de corrixir este aumento das cotizacións ou de compensar con novos avances en dereitos a suba, feito que levou ao cabo tanto no Congreso, onde o Partido Popular foi o único que votou en contra da convalidación deste Real Decreto Lei, como no Parlamento de Galicia,
onde cabe subliñar que esta petición de rebaixa foi rexeitada tanto polo PSOE, polo BNG e non foi apoiada por En Marea. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno da Corporación do Concello do Grove a adopción do seguinte acordo. O Concello do Grove insta ao Goberno Central a que teña en conta os efectos perniciosos que esta suba de cotizacións terá sobre as economías do personal inscrito no réximen especial do mar e que se corrixa esta modificación legal deixando sen efecto esta suba dos abonos á Seguridade Social ou ben a que outorgue novos dereitos e beneficios aos inscritos que compensen este incremento. Moi ben, moitas gracias, señor Lamelas. Ben, bueno, como se acaba de dicir por parte do poñente da moción, coa aprobación do Real Decreto 28/2018 do 28 de decembro, para a revalorización das pensións públicas, modificáronse as cotizacións á Seguridade Social tamén para traballadoras e traballadores do mar. Isto tivo unha especial incidencia, sobre todo nos grupos 2 e 3 de cotización ao réximen especial do mar, ou sexa, as mariscadoras e pescadores artesanais. Inicialmente, tamén como se dicía na moción, parece que se advertía, e así foi asumido por nós tamén, que as embarcacións inferiores a 10 toneladas estaban excluídas, pero a realidade é que non se levou a cabo na aplicación definitiva do decreto. Tamén notamos, falando co sector, percibimos unha grande desinformación, xa que non se coñecían os matices do decreto nin como ia a repercutir nas cotas que tiñan que pagar e como lles ia afectar. Isto ven dado, sen dúbida, pola falta de diálogo e negociación co sector, que foi nula neste caso. O incremento das cotizacións, en moitos casos, poden supoñer enormes riscos para a continuidade da actividade, sobre todo para estes colectivos. Por exemplo, as mariscadoras, que un dos incrementos máis importantes nas súas cotizacións ten que ver co incremento das bases para as contingencias profesionais, sen ter en conta cuestións como a dificultade que ten o recoñecemento de accidentes laborais derivados da súa actividade profesional, xa que vemos como moitas doenzas, como problemas de espaldas, etc., son tratadas como enfermidades comuns e non son recoñecidas como accidentes laborais. Polo tanto, non ven mellorada a súa situación con esta subida das cotas. Isto teríase seguramente contemplado e arreglado se existise unha negociación previa co sector. Por eso, desde Esquerda Unida, queremos propoñer unha serie de adicións á moción do Partido Popular para complementala e que serían as seguintes na proposta de acordos. Propoñemos que se incorpore un punto de acordo que sería iniciar a negociación dun acordo coas confrarías para mellorar as condicións das traballadoras e traballadores do mar que contemple as novas cotas de cotización e as melloras nas prestacións. Outro acordo sería realizar un estudio para saber cal é a situación das traballadoras e traballadores do mar en Galicia, tendo en conta as diferentes contingencias profesionais e, en base a este, demandar ao Goberno Central proteccións para eles. Manter o punto de acordo que propón o Partido Popular na súa moción e, finalmente, unha cuestión formal que é dar traslado deste acordo aos grupos parlamentarios, tanto do Parlamento Galego como do Congreso dos Deputados. Nos entendemos que con isto melloraríase a situación das traballadoras e traballadores do mar, xa que se entraría nunha negociación con estes traballadores, coñeceríase a realidade destes traballadores e destas traballadoras e poríanse en marcha mecanismos que aumentasen as prestacións que conlevan estes traballadores polas súas cotizacións á Seguridade Social. Nada máis de momento. Moitas gracias. Moi ben. Seguimos
co turno de palabra e despois valoramos estas propostas, porque pode haber máis. Señor Outeiro. Desde o Grupo Municipal do BNG imos apoiar a moción porque efectivamente os traballadores do mar están xenerando riqueza todos os días e gracias a eles pois hai lonxas, hai transportistas, hai cetarias, hai depuradoras, hai conserveiras, hai restaurantes e todos eses. E aparte, ceñíndonos tamén á construcción naval, aos motores, aos aparatos, aos seguros, aos combustibles, as rederías, os que fan os cabos, todos eses gañan moito máis que os que producen o traballo. Eu, cando estuve na Escola Náutica, o profesor de Economía Pesqueira puxonos alá un gran arrastreiro de un superconxelador e nos explicou todo o que facía falta para que ese barco chegara ao mar e empezar a pescar e a producir, desde os créditos dos bancos hasta o último tornillo. E nos dixo que, lamentablemente, os que eso era unha mina de ouro, un barco era unha mina de ouro, pero os que menos ganaban eran os que iban dentro, que eran os que tiñan que picar e extraer ese ouro. Entón, a nosa postura, en canto sexa sempre dos traballadores do mar e da xente que vive do mar, vai ser sempre apoialos sen fisuras. E todas as melloras e todas as rebaixas que poden ter, pois moito mellor. Nada máis. Señor Lamas. Sí. Seguindo coa línea habitual do Partido Socialista Demócrata, en apoio dos sectores productivos deste país e dos seus traballadores, imos a apoiar esta proposta e veríamos ben que se incorporaran a propostas feitas desde Esquerda Unida que creemos que melloran. Desde o Grupo Municipal Socialista, se fai aquí unhas semanas estábamos tratando outra moción tamén proposta, en este caso pola propia cofradía de San Martiño, pola cofradía de aquí do Grove, contra a política da Unión Europea, a política pesqueira da Unión Europea, onde os obligaba a non facer descartes e, polo tanto, que perxudicaba moito o que podía ser toda a pesca artesanal, toda a pesca de baixura, todo o que nos identifica, ao fin e ao cabo, nunha lonxa e nunha cofradía como a do Grove, e sin aquel momento dicíamos que era necesario entender por outras administracións o traballo que fan os nosos mariñeiros, as nosas mariscadoras. Desde logo, hoxe vamos a seguir na mesma línea. O Partido Socialista aquí no Grove vai apoiar esta moción porque temos moi claro que sempre vamos a estar cos nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras defendendo unha actividade tan importante social e económicamente como para o noso povo como é a pesca de baixura, a pesca artesanal e mariscadores e mariscadoras. Todo o que sexa mellorar as súas condicións laborais son boas noticias e todos temos que traballar e pelexar conxuntamente para elo. E a nosa obriga será facer entender, onde sea necesario, a peculiaridade do traballo que fan estes homes e mulleres. Así pois, desde o Grupo Municipal Socialista tamén vamos a votar a favor e desde logo tampouco vemos mal as emendas que propón Esquerda Unida para que se podan incorporar a esa moción. Será cuestión que os ponentes dela, que o Partido Popular, as acepten ou non, pero pola nosa banda tamén estamos na línea de aprobalas, se así se acorda, incorporalas. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable. Sí, pois vamos a aceptar as tres propostas que nos fai o Grupo de Esquerda Unida, porque evidentemente contribuye a enriquecer e a reforzar esta moción que presentamos. Mostrar a nosa satisfacción polo apoio unánime a esta moción de todos os grupos, que podemos ter as nosas diferencias políticas, aquí moitas veces nos temos enconado en defendelas, pero temos claro tamén cales son os nosos sectores productivos e onde temos que estar cada un cando toca defendelos, e todos a unha defendendo o que nos dá de comer e o que nos trae o pan a casa. Entonces, quero reiterar outra vez estes parabéns a todos os grupos políticos por deixar de lado o que son os intereses partidistas, que vulgarmente se suele decir, e pensar nos intereses dos nosos veciñas e veciños do sector
do mar. Moitas gracias a todos. Cuestión técnica, hai que votar a incorporación das emendas, non? Sí. E votamos a incorporación das emendas E despois votamos... e despois votamos a moción. Ben, polo tanto, en primeiro lugar vamos a votar as 3 emendas propostas por Esquerda Unida para incorporalas á moción. Se así son aceptadas, votaremos a moción con esas xa emendas incorporadas na mesma. Votos a favor desas emendas se incorporan por unanimidade, polo tanto, quedan incorporadas á moción e ahora votamos a moción presentada. Votos a favor da moción? Apróbase tamén por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora a debater a moción de urxencia presentada polo Partido Galeguista Demócrata pola conservación e mantemento do ben de interese cultural a Torre de Escuredo. É tamén unha moción de urxencia, creo que todos teñen copia. Polo tanto, en primeiro lugar, vamos a votar a incorporación da mesma á orde do día para despois, no seu caso, debatila. Votos a favor da urxencia. Queda aprobado por unanimidade, polo tanto, ten a palabra o señor Lamas. Sí. En primer lugar, pedir disculpas polo tardío de enviar a moción que fixemos chegar aos membros da corporación ante as 11 da noite, que foi cando estivo rematada a moción. Ben, non vou ler todo, vou facer un pequeno resumen, porque senón estamos aquí hasta as tantas. No pleno de novembro de 2017, o Partido Galeguista Demócrata presentou unha moción para a conservación e mantenimento do ben de interés cultural a Torre de Escuredo, que foi aprobada por maioría. O envío desa moción a Patrimonio foi respondida con un informe sin moito senso que incluso se atrevía a cuestionar a catalogación deste BIC como tal. Pasado un tempo e despois de moito insistir por parte do Partido Galeguista Demócrata, convocouse a comisión que se aprobara na moción coa moción de 2017, acordando esta comisión e logo ratificado no pleno de xullo de 2018 que o Concello do Grove solicitaría un informe xurídico, outro informe dun arquitecto especialista e unha tasación independente sobre o BIC a Torre de Escuredo. No pleno do pasado mes de febreiro, o alcalde recoñeceu a preguntas deste grupo que non se fixera prácticamente nada neste senso. Por iso traemos hoxe esta moción que ven ser unha segunda parte ou un paso máis da presentada en novembro de 2017. Na mesma se recolle un traballo que consideramos que se debería haber ter feito e realizado desde a comisión creada para tal efecto, pero que non se fixo. Nesta moción está composta por 3 apartados, tal como se presentou a propia moción, a documentación anexa mesma e unha evolución fotográfica do deterioro do BIC Torre de Escuredo durante os últimos 11 anos, de 2007 a 2018. Co traballo recollido nesta moción, queremos que se dá resposta a ese pseudo-informe emitido por Patrimonio que chega a dubidar da catalogación deste BIC. E ao mesmo tempo pídense unha serie de medidas para defender e ter en conta a conservación e mantenimento do ben interés cultural a Torre de Escuredo. E tras o resumen do que se recolle a moción, paso directamente a dar lectura dos puntos que se recollen na proposta de acordo. Proposta de acordo. 1. Reiterar de novo que se requira a familia propietaria do BIC que se tomen as medidas urxentes para impedir que un inverno máis tanto a casa modernista como o pazo do século XVIII deteriórense, sendo urxente a recuperación ao seu estado original do tellado da casa modernista do século XIX, a galería e o miradoiro, así como a restauración e a teitume do pazo e a columna retirada do balcón durante as obras mencionadas no anexo fotográfico que acompaña esta moción, así como a restauración da totalidade do BIC no seu interior, onde se atope deteriorado. 2. Reiterar de novo que se faga unha inspección por parte dun técnico de patrimonio da Xunta de Galicia, levántese ata do estado actual do inmoble no seu interior, dado as fotografías expostas só mostran o exterior, e ábrase expediente sancionador correspondente como obviamente procede ao ver o estado actual e as fotografías achegadas. 3. Instamos de novo á Consellería a que se faga cumplir a lei con todo o seu rigor, aplicando a normativa que rexe sobre o BIC e aplicando, por tanto, as sancións correspondentes na súa condición, porque cabe lembrar que cando se deteriorou o ben xa era un BIC e continúa sendo, á marxen da pretendida e insinuada catalogación que como casa modernista a que fan referida ou que fan referencia no informe. 4. Como parte interesada, solicitamos á Xunta de Galicia todos os expedientes abertos desde o ano 2009 ata a actualidade coas resolucións emitidas, expedientes sancionadores, así como a xustificación de pago dos mesmos,
e de máis documentación complementaria. Dado que xa nesa época constatouse a deteriorización da casa modernista e con anterioridade o colapso do Pazo, que a día de hoxe segue sen reverterse ao seu estado original. En vista da documentación que se remita, reservámonos o dereito de tomar as medidas legais respecto diso, tanto polo deixamento que se constata actualmente como polas actuacións non levadas a cabo. Desde a moción presentada en 2017 en Patrimonio e despois de máis dun ano, os propietarios non reverteron ao seu estado o orixen o ben patrimonial, seguindo deteriorándose día a día. É totalmente obxectivo a deterioración que sufriu nos case 11 últimos anos ante a perseguidade da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural e da Administración Municipal, a pesar, como levamos manifestando, de ser un BIC. Quinto. Dado que non houbo que se comunicase unha inspección por parte do Servizo de Inspección do Patrimonio Cultural, o BIC, e considerando o desinterese manifesto, comunique este Concello á Comisaría Provincial de Policía para que se solicite a actuación da Brigada de Patrimonio Histórico en vista da inacción por parte da Administración, en virtude da Lei 16/85 de 25 de xuño, de protección do patrimonio histórico e Regulamento de Desenvolvemento 111/86, do 10 de xaneiro, onde lles confire á citada policía a competencia específica para unha investigación de todas as agresións contra o patrimonio artístico, histórico, artístico e cultural, tanto de titularidade pública como privada, acaecidos en calquer ámbito xeográfico do territorio nacional, aínda a pesar de estar en un centro urbano e non constatándonos a actuación da policía local respecto diso, dado que non nos consta igualmente a actuación da administración local como consecuencia. Solicitamos de igual maneira a actuación do Grupo de Patrimonio Histórico da Garda Civil para que actúe de oficio. É evidente que está a ocorrer unha agresión manifesta dun ben de interese cultural, e tal como demostran as fotografías ante a inacción das administracións durante anos. Sexto, en vista do paso do tempo transcurrido sin que a día de hoxe se tomasen medidas para a restitución do ben interés cultural por parte da Xunta de Galicia, envíese esta moción e a anterior, así como a resposta de patrimonio da Comunidade Autónoma á Subdirección Xeral de Patrimonio Histórico, dependente da Dirección Xeral de Belas Artes e Patrimonio Cultural, para que este informada da destrucción do ben de interés cultural que está a correr co beneplácito das administracións desde hai polo menos unha década, sen que os propietarios fixesen nada para conservalo e as administracións nada para remedialo. 7. Que tal como se acordou na Comisión de Voceiros creada para a defensa do mantenimento do Vic Torres de Escuredo e logo ratificado no Pleno de xuño de 2018, dende o Concello do Grove se proceda a solicitar a maior brevidade posible un informe xurídico, outro dun arquitecto especialista e unha taxación independente sobre Vic Torres de Escuredo. E 8. Reservámonos a posibilidade de acudir á Fiscalía para que se depuren as responsabilidades ante a deterioración progresiva do Vic, ante a inacción e inexistente actuación por parte da Xunta de Galicia. Sí, queremos, en primeiro lugar, queremos felicitar o Partido Galeguista Demócrata pola redacción desta moción. A verdade é que é un traballo moi ben feito, creo que lle faga chegar os nosos parabéns a quen a redactou, porque realmente estive mirando, é un verdadeiro traballo dun profesional, dun especialista en esta materia, non? Vese que está moi currada, con anexos, con archivos históricos, con un seguimento desde o ano 2008, aí con 2007, con fotografías, vendo a evolución, fotos antigas que amosan unha pequena capilla que había, que eu descoñecía, que había unha capilla os desamparados, me parece que era, ou algo así, sí. Moi ben documentada, moi ben traballada. Como decía vostede, tivemos unha reunión o 27 de xuño do ano pasado de voceiros para tratar este asunto, despois de moito darlle voltas, de facer alusións ao pexón, da posible catalogación da clasificación urbanística da parcela, de búsqueda de solucións. O que quitamos daquela, como vostede di no punto 7 desta moción, concretamente, teño as notas feitas de aí, habíamos quedado en que o Concello encargaría un informe xurídico, un informe urbanístico e un dictame dun arquitecto, un arqueólogo, e máis unha tasación para valorar o coste en caso de expropiación desta parcela, non?
vemos pleno tras pleno a súa teima e a súa perseverancia con este asunto. En rogos e preguntas está vostede continuamente preguntando a evolución dos traballos tanto da Concellería de Cultura como da propia Alcaldía en este caso, e as respostas pois tamén o di no punto 7, non? Que é absolutamente ninguna. Quero remitirme tamén aos acordos que se aprobaron no pleno de 27 de noviembre de 2017, que eran concretamente 6 puntos. Vame permitir brevemente que os mencione para ver o cumplimento tamén deses puntos. Propoñemos facer unha comisión integrada por todos os membros, goberno, representantes dos grupos da oposición. Sí, fixemos unha reunión ese 27 de xuño. Segundo, realización dunha solicitude á Xunta de Galicia con informes históricos avalados documentalmente. Non temos constancia de que ao Partido Popular non se nos remiteu ningún... Non sabemos siquera se o Concello fixo a solicitude como obliga o punto segundo desta moción aprobada por maioría, dado que non temos ninguna copia de que se haya solicitado eses informes e moito menos de que se remitiran eses informes. Terceiro, a realización dun plan especial de protección por parte do Concello. Tampouco temos constancia de que este punto se levara a cabo. Cuarto, solicitar á Xunta de Galicia a inspección do Salón Árabe, o mismo que no anterior punto. Tampouco temos ningún tipo de comunicación, polo cal damos por feito que nin a Concellería de Cultura nin a propia Alcaldía fixeron nada en este asunto. Quinto, o envío dun informe do estado actual do ben aplicando o artigo 37, tampouco nos chegou copia dese informe. E por último, considerar o inicio de incoación dun proceso de expropiación do BIC por manifesto incumprimento. Tampouco temos constancia deste último punto, deste cumprimento. Co cal, esa moción que foi aprobada non por unanimidade, senón con 12 votos a favor, o Partido Popular abstívose nesa votación, queda demostrado, como acabo de mencionar, que non se cumpleu máis que un punto a medias con unha reunión de borceiros que fixemos o 27 de xuño. Para rematar, creemos que non é o estado adecuado, evidentemente, dese ben casi inmaterial, non, que temos no Concello. Diríamos inmaterial, pero bueno, é palpable que está aí, non? Pero é un ben valorable que está pouco a pouco derrumbándose. Como xa dixemos en moitas destas reunións, creemos que hai que tomar medidas para facelo. Tal vez desde o Pexón se pudera adoptar a ferramenta para facelo así, pero de momento nada sabemos de todo isto. Como vostede tamén decía, e termino con isto, no punto 4 dos seus tomas de acordos, ao final, é totalmente obxectivo que desde a Dirección Xeral de Patrimonio e da Administración Municipal tampouco se fixo nada, como levamos manifestando a pesar de ser un BIC. Nada máis polo de agora. Gracias, señor Lamelas. Ben, bueno, unha vez máis este tema no pleno. Pois, bueno, pouco temos que engadir realmente a esta moción que presenta o Partido Galeguista Demócrata, porque realmente é unha moción contundente, completa, excelentemente documentada, cuestión que, bueno, queremos trasladar os nosos parabéns tanto o poñente como as persoas que lle botaron a man a hora de redactar esta moción pola seriedade con que se tomaron este tema para traelo hoxe aquí a pleno, e que relata os feitos históricos destes últimos anos e incluso pois aporta documentación dos séculos XIX e anteriores respecto a este ben. Este ben cultural do que unha vez máis estamos falando deste pleno, pois é unha evidencia que vemos todos os veciños e veciñas do Grove que estámoslo perdendo pouco a pouco por inacción, como ben se di na moción, de todas as partes implicadas que teñen que velar polo mantemento dos bens culturais e o noso patrimonio. E xa está ben de que deixemos que o Grove perda o seu patrimonio cultural, non? Desde Esquerda Unida pois vamos a apoiar esta moción que presenta o Partido Galeguista Demócrata, porque nos parece tamén xa un toque de atención, non? A súa dureza tamén así o determina, e que as administracións que teñen que tomar cartas no asunto pois dunha vez por todas fagan o seu traballo, que é para o que están aí,
Porque eu sempre digo unha cousa: si o traballo che parece moito, ou si che parece moi complicado, ou si che parece excesivo, pois non te presentes a unhas eleccións e non asumas os cargos que che corresponden para os que te propós, non? Nada máis, como digo, que engadir, porque, bueno, a moción é bastante expresiva e o poñente xa explicou moi ben o tema. Nada máis de momento, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Outeiro. Sí, tamén desde o Grupo Municipal do BNG queremos felicitar os artífices da moción. Felicitar a moción que ao mesmo momento é lamentarnos e botar a máis da cabeza de por que se ten que volver a presentar esta moción. Por que se ten que volver a presentar se xa houve unha moción presentada no 2017. Entón, eso tamén nos desenmascara realmente para que sirven as mocións. As mocións sirven si o que ten que executalas as quere executar. Si non, van po caixón e aí se quedan dormindo o soño dos xustos. Entón, eu aquí quero tirar das orellas a que, efectivamente, hai unha responsabilidade implícita da Xunta de Galicia, pero eu tamén entendo que a Xunta de Galicia, que ten o patrimonio de toda Galicia, pois interesaralle máis ou menos remediar unha situación si o concello donde está ese inmoble ou ese ben está azuzando e está presionando todos os días para que se resolva eso, non? Eu tamén, a verdade que é moi triste para un pobo como o Grove, con tan pouco patrimonio propio do concello municipal público, que se perdera as dúas partes da parcela, non? Porque a primeira parte, a Torre dos Lores, pois vendeuse, ou mal vendeuse no seu día, para facer un mamotreto especulativo e cun gusto pois dudoso incluso, cando aí xa tiña que ser o concello que velara por estas cousas e facerse pedir os créditos necesarios ou pedir o que fora para facerse con esa primeira metade. E agora a segunda metade pois tamén debería ser o concello o que pedirá os créditos, porque hai alcaldes que saben pedir créditos e saben ir aos bancos e solicitalos, e saben onde hai que ir, e tamén pois facerse con ese patrimonio e desde o concello pois darlle un uso, restauralo e efectivamente facer que o disfrutaran todos os veciños. E nesa parcela estamos vendo pois o que é o jorobe dos últimos anos, o pelotazo ou a ruína, ou o urbanismo desbocado ou o jorobe que podemos ver todos os días de se vende, se alquila, se tal. Eu estou, a verdade, que alarmado incluso, a veces dou paseo por rúas que non son as principais e me asombro coa chea de letreiros de inmobles en venda que hai neste concello, que ven a dicirnos tamén a perda de poboación que estamos tendo, a decadencia na que estamos inmersos, que nunca son cousas drásticas rápidas, pero é un graniño de area cada día, unha jota cada día, é unha dinámica que non se corresponde coa situación na que estamos e cos recursos e os potenciais que temos, non? Entón, quero remarcar que imos apoiar esta moción, pero quero remarcar que hai culpables de que isto este sucedendo, e que eses culpables, pois, se responsabilicen de que isto este chegando a donde está. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Desde o noso grupo tamén vamos a apoiar esta moción. A cuestión é que a moción anterior, que curiosamente moito reclamaba o voceiro do Partido Popular, pero despois recoñece que xa estiveron, non? Tamén chama un pouco a atención que recolla todos os puntos que se acordaban esa moción e despois diga que foi un dos partidos que non apoiaron, non? Que xa estiveron en ela. En calquer caso, todos aqueles puntos se trasladaron ás Dirección Xeral de Patrimonio, todos aqueles puntos se trasladaron á Xunta de Galicia e estamos a falar de un BIC que a propia Xunta de Galicia está poñendo en cuestión, que aquel informe que nos traslada nos di que duda moito de que iso sexa un BIC e, polo tanto, correspondería sacarlle esa calificación de BIC. E
é a Dirección Xeral de Patrimonio a que ten as competencias para facer todo o posible necesario para que os BIC se manteñan en pé. E nós fixemos todos eses trámites. É certo que tuvemos unha reunión con un asesor xurídico e é certo que tuvemos unha reunión con un arquitecto que falaban que a decisión que se había que tomar en base ao documento que nos trasladaba a Dirección Xeral de Patrimonio realmente era moi ambiguo e, polo tanto, complicado de tomar unha decisión nesa liña. Por outra parte, nós puxémonos en contacto coa familia Escuredo para que fixeran exerceran a responsabilidade que lle corresponde, porque isto está declarado como un BIC, e a familia Escuredo foi clara: nós non temos capacidade para manter eso nin para restaurar eso. Polo tanto, se o Concello do Grove declara eso como ruinoso, chegaríamos a un acordo e o Concello que o compre e que o restaure. Iso creo que tampouco é a solución, ni moito menos. E declarar iso estado ruinoso significaría ter que derrubar todo. Tampouco é a solución, non? Así pois, aquí agora amplíanse propostas, por certo, desde os 8 puntos que aquí se trasladan, 7 puntos están dirixidos á familia e a diferentes organismos. E nós, se se aproba esta moción, que entendemos que si se vai aprobar, o que faremos en esta mesma semana é trasladarlle a todos os aquí recollidos e relatados ao acordo desta moción, que é unha das nosas obligacións. A partir de aí, se poden tomar diferentes decisións. Eu me acordo que no anterior goberno que eu presidía e que formábamos parte 4 partidos políticos, se chegara a un acordo de un convenio urbanístico coa familia e que nada tiña que ver co que hoxe se está presentando aquí. E estes partidos tomamos ese acordo para sacar ese convenio que despois se plasmou no documento do Pexón, e máis se levou unha xunta de goberno para aprobalo en si mesmo. Polo tanto, tamén unha decisión que temos que tomar. Ou se recolle todo este complexo patrimonial, se recupera e se restaura tal cal se recolle aquí e se sigue mantendo como un BIC, ou votamos pola opción de sentarnos como a familia e intentar chegar a un acordo, un convenio urbanístico tal cal se propoñía. En definitiva, nós porque ademais aquí confluen dúas actuacións, unha primeira xa de finales do século XVII, XVIII concretamente, e despois finales do século XIX, onde se construye unha casa modernista que é ao que realmente fai alusión á Dirección Xeral de Patrimonio para dicir que eso xa non é un BIC, e polo tanto que non entende porque estamos na teima de querer manter este patrimonio como tal. Cando o que se fai agora a referencia con este estudio e con esta moción é que a primeira construción, a construción original, sí é un BIC. E, polo tanto, sendo un BIC, corresponde á Xunta de Galicia e aos seus ámbitos de Dirección Xeral, Consellería e Dirección Xeral de Patrimonio o seu mantemento e requerir á familia para que fagan as actuacións pertinentes para que iso siga conservando a catalogación de BIC, ben de interese cultural. E, por certo, ao máximo nivel de protección patrimonial que existe en Galicia. Así pois, nós, como responsables hoxe deste goberno, o que vamos a facer con esta moción é trasladarlle a todos os organismos que aquí se relatan e intentar que estes organismos actúen e a propia familia tamén. E a partir de aí, pois pouco máis. O informe xurídico o habíamos falado e a verdad que non levamos adiante porque veíamos con unha certa complexidade debido ao propio informe da Dirección Xeral de Patrimonio, así como estudio arquitectónico, xa que hai que contratar a especialistas arquitectónicos e de patrimonio que teremos que buscalos para que leven adiante este traballo. Todos os demais puntos, se non me equivoco, pois van dirixidos Xunta de Galicia, a familia e despois, por suposto, aos corpos de seguridade do Estado que teñen departamentos e áreas que se dedican tamén ao control e vixiancia e, polo tanto, ao mantemento deste patrimonio histórico, cuestión que aquí é novedosa en esta moción, o cal aplaudimos tamén e, polo tanto, que lle trasladaremos sin lugar a dúbidas.
Pola nosa parte, nada máis decir que sí vamos a apoiar esta moción e que tomaremos as decisións e a xestión oportuna e pertinente para levála adiante. Señor Lamas. Sí, somos insistentes. No, igual, vou contestar. Sí, somos insistentes porque se está a cair abaixo, non se está facendo nada, e de feito non se acataron eses acordos. E sobre o tema de Sion Vic, a propia lei di que a declaración dun ben cultural únicamente poderá deixarse sen efecto en todo ou en parte seguindo os mesmos requisitos e trámites necesarios para a súa declaración. Os efectos produciránse unha vez que se dite a solución final, que será obxecto de divulgación e notificación nos mesmos termos previstos para a súa declaración. Non está aberto ningún expediente para retirar eso, sigue sendo un BIC e como tal hai que tratalo. Despois, eso, agradecer o apoio dos demais grupos e creemos que é moi positivo. Señor Meis. Sí, pois é que iba a incidir neso mesmo que acaba de decir vostede, porque o informe da subdirectora xeral de Protección de Patrimonio Cultural de 16 de abril de 2018 di taxantemente: a Torre de Escuredo é un ben de interés cultural coa categoría xenérica de arquitectura militar ou defensiva en virtude do decreto 22/4/1949. O sea, é certo que logo, como xa temos comentado, deixa un pouco de lugar a ambigüidade, pero a afirmación coa que inicia o expediente, o informe, é taxante. E incluso din que ten un rexistro, ten un número de rexistro como BIC, o sea que non, ainda que é certo que podes interpretar a ambigüidade, as afirmacións son taxantes e así o recollen. Como vostede di, se non se abre un expediente para descatalogalo como BIC, permanecerá sendo BIC hasta que isto se faga. Nada máis por de agora. Moi ben. Rematamos. Ben, pois procedemos, polo tanto, a votación a moción do Partido Galeguista Demócrata pola conservación e mantemento do ben de interese cultural a Torre de Escuredo. Votos a favor? Abstencións? Apróbase por maioría. E non habendo máis mocións de urxencia, pasamos a rogos e preguntas. Pídolle soliciten a palabra aqueles que queran intervir. Ben, señor Meis. Ben, o que quero decir, pois creo que é o momento de decilo agora, e non había conta de decilo antes, nin siquiera cando interviñen por primeira vez na moción do cambio da rúa do Conde, un pouco para non ensuciar o que era ese momento, non? Pero quero facerlle un reproche ao grupo de goberno de 8 concelleiros que no orde do día deste pleno tan solo figure un punto de debate que ni máis ni menos presenta unha agrupación de veciños. O sea que vese que a súa acción de goberno está máis que rematada, vese que destes 8 concelleiros xa pouco máis poden dar de sí, está un pouco pedindo xa o relevo ou algúns esperando a súa continuidade, pero desde logo non é de recibo que 8 concelleiros, que ningún deles teña a iniciativa de traer, xa non neste, sino no anterior pasou o mismo tamén. As mocións que se debatiron foron mocións da oposición, e agora igual, unha moción que presentou o Grupo Partido Popular e outra que acaba de presentar o Partido Galeguista Demócrata. O sea que, desde aquí, o noso tirón de orellas por esta inacción do Grupo de Goberno. Dito isto, quero facer dous rogos. O pasado sábado hubo un acto con motivo do Día da Árbore, fixéronse unha plantación de árbores ali en Moreiras, todo moi ben, moi bonito, un día precioso con familias, e logo algunhas aproveitaron para dar un paseo e dirixirse desde a propia zona onde se fixo a plantación hacia o puente que se colocou cruzando o que chamamos o esteiro. Ben, pois ali hai un surco e unha persona meteu o pé cando viña de volta nese surco e doblou un tobillo. Entonces eu estaba por ali, acercouse a min e me dixo: oye, que pasa aquí? É un surco que debe ter como 30 metros no medio do sendeiro, non sei se ubican, debe ter máis dunha cuarta de profundidade. Está feita pola escorrentía da auga, entonces non permite nin siquiera pasar con un carrillo de bebés, é un perigo para a xente que camiña.
ten fácil solución con un chimpín de zahorra. Creo que eso, señora concelleira, se solucionaría, a vida conta que ahora ven o que é a época de Semana Santa, turismo, que eso empeza un poquinho a coller máis actividade, pois se ten a ben vostede a mandar reparar isto. E o segundo rogo é tamén unha queixa que xa se reproduceu nas redes sociais e nos fixeron chegar ante a pasividade. Hai un poste que tirou en Borreiros na entrada hacia o cuartel da Guardia Civil, na subida no alto de Borreiros. Fai uns meses un accidente de coche tirou un poste da luz e colocouse provisionalmente unha especie de arillos de cemento con outro poste supletorio e cunhas barreiras que impiden o tránsito por aí casi de peatóns e evidentemente para sillas de rodas ou para carrillos de meniños teñen que baixar da acera hacia a carretera. Entonces, certamente, como me apunta a miña compañeira tamén, pois, a visibilidade dos coches que baixan de Borreiros hacia a esquerda tamén lle limita ou lle proíbe casi ter unha visibilidade completa dos coches que suben, non? Entonces, que fagan vostedes as xestións coa compañía ou con que teña a competencia en este asunto para, canto antes, poder solicitar solucionar este problema, nada máis. Graciñas. Gracias, señor González. Boas tardes. En primeiro lugar, queríamos saber en que situación están as obras do skatepark. Hai 2 semanas falamos da paralización das mesmas e falábase que o luns pasado era o prazo que lle daba vostede á empresa para se continuaba, se non continuaba, con esa explicación que nos dera de que non sabían facer o skatepark, que iban a mirar co arquitecto unhas obras por fora. Entón, queremos saber cal foi a solución final desa situación. Cando foi das obras do desdobramento desta rúa aquí en frente ao Cofradía, na reunión cos veciños falouse de que tiñan un proxecto onde se contemplaba aparcamentos en batería cara á zona da esplanada e que foi rexeitado por Portos. Solicitamos por rexistro ese proxecto onde se contemplaba esa posibilidade e o expediente de Portos onde rexeitaban esa obra. Entón, gostaríamos que nos remitisen esa información porque seguimos agardando por ela. Por último, vou ser breve, xa que o resto dos rogos formulados o mes pasado, se fan favor, miran o vídeo e intentan facelos porque siguen da mesma maneira. En canto ao peche oímos estes días que vai a pechar a escola infantil das Monxas, da coñecida como as Monxas. Entón, queríamos saber se dentro do Concello se contemplou algunha posibilidade de falar coa Xunta ou ante a gravidade que pode supor para o ano debido á limitación que ten a escola infantil de Rons e numerosas solicitudes que se vai haber para a escolarización dos cativos. Entón, se tomaron algún trámite, se está estudiando algunha medida, senón que se faga algo, por lo menos intentar que conseguir algunha solución que sea factible para todos. Nada máis. Moitas gracias. Sí, desde o BNG tamén pois compartimos en certa medida as críticas do voceiro do Partido Popular, porque a verdade é que nos tenos asombrados con estes plenos completamente descafeinados, sin acción. Parece que xa non hai nada importante en educación, nin en cultura, nin en urbanismo, nin nada de nada. Parece que xa o Concello xa está resolto, xa non necesitamos nin goberno, xa realmente xa non, nin plenos, nin nada. Entón, a verdade que requeríamos unha explicación, sobre todo porque houve unha comisión informativa de contas onde se tratou pois un cambio de partidas orzamentarias para non cumplir unha moción sobre a escola infantil do Monte da Vila, e queríamos saber por que se retirou e que se vai facer realmente aí nesa escola infantil. Despois, apareado a eso, pois tamén hai pendente pois a construción dun local social en Reboredo que se firmou un acordo e pois
Non sabemos se está xa en proxecto eso, se vai arrancar, se vai quedar xa para anos venideiros ou vai a retrotraerse a propiedade á familia, porque a familia creo que puxo uns prazos e creo que non se están cumprindo nin contemplando. Despois tampouco sabemos, despois do, curiosamente, non? De que no Parlamento galego o Partido Popular votara en contra dunha moción aprobada aquí no Concello para a ubicación e a construción do novo centro de saúde. Curiosamente, o Partido Popular do Grove votou a favor aquí, pero o Partido Popular pois, lle fearon a plana, os desautorizaron e lle votaron en contra lá. Que eu, a verdade, pregunto, que pasaba se votaban a favor ali? Non comprometíanse a algo? Nada máis que facerlle un centro de saúde ao Grove. Nada máis que eso. O que votou. Vale. Pois, entón, queríamos saber como está o tema do convenio para cederlle esa parcela a poñerlle a disposición da Xunta de Galicia. Si, realmente, di a verdade o portavoz do Concello, o señor alcalde, ou di a verdade os da Consellería de Sanidade. Si hai convenio xa coa Xunta de Galicia, si está previsto, animábamos a que viñeran ali a mirar a parcela. Entón, como xurídicamente, como está eso para que a Xunta de Galicia meta xa a partida necesaria para construir o novo centro de saúde do Grove e se ten a disponibilidade esa. Despois tamén queríamos saber como está o auditorio, o seu famoso auditorio, porque me acordo de que fixera falta un pleno extraordinario cun coche altavoz anunciando que viñéramos rápido para que xa estaban, non sei, viña a Orpasa polo Vao para empezar a facelo e, pois, non sabemos nada. E máis, siguen crecendo ali os eucaliptos, sigue crecendo a maleza, sigue a maleza pasando para encima do pabellón de deportes, pois non sabemos, pois me parece ben que os propietarios, non sei quen cortou, pero me parece ben que se vele pola seguridade e polo ornato deste concello, deste pobo. Entón, eso, queremos saber en que punto estamos. Porque, incluso, en que punto estamos coa propiedade conlindante. Porque nós naquel pleno reiteramos que non sabíamos que íbamos a votar, porque en 3 planos nos presentaban 3 terrenos con límites distintos. Entón, queríamos saber se esa presa sirveu para algo ou para que sirveu. Porque está servindo é para ter uns créditos que hipotecan o Concello a un 75% da súa capacidade e que quen están frejando as mans son os das entidades financieras e dos bancos que están frejando as mans co Grove. Eso, seguro. E despois tamén queríamos saber que pasa coa estrada ou a rúa que se tiña pensado abrir desde a Casa de Cultura hasta atravesando as Bouzas a Castelao. Rúa que foi o mellor importante para que o señor do Partido Galeguista Demócrata pois apoiara esta iniciativa do auditorio. Entón, queremos saber pois en que están estes termos. Por último, un veciño, isto xa é menos máis prosaico, pero sí que é importante para a xente que vive ali, un veciño da Rúa do Eitón nos reclama que padecen que hai 30 metros desa rúa que é a que desemboca na Rúa do Sol que está sin rematar, mentres que todo o resto das rúas da zona do Vento e Lordelo pois están enlousadas e esa está sin rematar e pasas do lousado do cemento cun desnivel e hai vehículos que tocan cos fondos ali e que están nunha situación pois bastante terceiromundista ese anaco da Rúa Eitón desde a Rúa do Sol hasta o resto da Rúa Eitón. Creo que sabe onde está. Vale. Pois nada máis, agardando que sexan contestados estes rogos, pois estamos aquí para escutar. Moitas gracias, señor Torres. Sí, boas noites, eu vou ser breve. Eu quería saber se existe un plan de mobilidade no Concello do Grove
se existe, pois que non lo faga chegar, porque vemos que se están facendo cambios de sentido, de dirección nas rúas do Grove, que cada cambio leva despois uns cambios, porque o tráfico para, a forma atascos, entonces queríamos saber se hai un plan de mobilidade que se nos faga chegar o mesmo. Nada máis. Gracias. Señor Lamas. Sí, no pleno do 29 de maio de 2017, a proposta do Grupo do Goberno, esta corporación tomou o acordo de declarar o Grove municipio libre de eucaliptos. 2 anos despois queremos saber se iniciou algún tipo de medida neste senso, polo menos nos terreos municipais. Outra pregunta, ao longo desta legislatura en varias ocasións se falou da posibilidade de trasladar a parada de taxis dende o cruce ata a zona de Beiramar, poñendo como posible destino a marxen da Praza do Corgo unha vez rematado o desdobre da rúa diante da cofradía. Estando rematado este desdobre, queríamos preguntar como está este asunto, se se retomaron as negociacións cos representantes do sector do taxi, se está previsto facer este cambio e se se faría antes do verán, máis que nada para evitar efectos secundarios que pode ocasionar. E, finalmente, o pasado día 13 do presente mes de marzo, nunha reunión dos voceiros dos grupos municipais, acordábase facer a manifestación pola sanidade pública que tuvo lugar no día de onte. Así mesmo, a proposta do Partido Galeguista Demócrata, acordamos facer unha solicitude conxunta de todos os grupos municipais para pedir unha reunión co Conselleiro de Sanidade. Queríamos saber cando se vai a facer e trasladar esta petición. Moitas gracias. Sí, moi ben, moitas gracias. Pois miren, como coinciden en dúas cuestións, tanto o voceiro ou que interveu o señor Meis do Partido Popular e o señor Outeiro do BNG sobre o contido dos plenos. En primeiro lugar, deberían de saber, porque xa levamos 4 anos e este mandato xa está finalizando o seu período, deberían de saber que desde fai xa algúns anos as competencias do pleno están moi reducidas e os temas a tratar aquí en canto a xestión e procedimento administrativo cada vez son menores. Hai unha serie de documentos como pode ser un orzamento ou como pode ser un pexón que sí teñen que vir a pleno, pero moitos deles, a gran maioría deles xa están delegados na Xunta de Goberno local e en moitos casos incluso na propia alcaldía. Cada vez máis un pleno vai ser o órgano de debate político, pero menos de xestión, porque na propia lei que rixe a vida municipal así o recolle. Pero como vexo que teñen moito interés en saber o que está facendo este goberno, pois eu vou trasladar que este goberno en estes días estamos trasladando, xestionando e facendo as oportunas xestións para facer unha construción de vestiarios nas instalacións de pádel, donde ahora mesmo estamos solicitando unha serie de orzamentos para adxudicar esa obra. Por outra parte, tamén estamos xestionando a accesibilidade da Casa da Cultura, onde queremos instalar un ascensor e lle estamos pedindo orzamento tamén a empresas para poder adxudicar esta obra e, polo tanto, sacala adiante para cumplir en este mandato coa accesibilidade en todas as instalacións públicas e todos os edificios públicos do Concello do Grove. Por outra parte, tamén estamos xa coa financiación ao 100% para adxudicar a obra da Escola Infantil Ludoteca de Maiores, conocida como Escola Monte da Vila, cuestión que faremos na próxima Xunta de Goberno para iniciar o proceso de construción e de reforma de toda esa escola municipal. Por outra parte, estamos xestionando coa Diputación de Pontevedra a construción da rotonda que vai na carretera entre Balea e San Vicente no cruce de Lampansa a Bizocas, unha medida de seguridade vial moi importante que vai a facilitar e mellorar a seguridade vial, que complete o traballo de seguridade vial que levamos 4 anos facendo desde o ano 2015, tanto nas estradas provinciales como nas rúas municipales do Concello do Grove. Ahora mismo está en proceso de licitación por parte da Diputación de Pontevedra e en breve esa obra vai ser unha realidade. Por outra parte, tamén xestionamos a implantación de lombos na avenida de
de Avenida do Conde e espero que en breve Avenida do Conde, Rúa Jaime Amézaga, para establecer e implantar 5 lombos de seguridade vial para reducir a velocidade en ese tramo que ademais vai nos a instalar o 100% a Diputación de Pontevedra gracias á xestión feita por este Concello, por este Goberno e pola Concellería concretamente de obras a través do Plan de Mobilidade da Diputación de Pontevedra, onde vamos a instalar 5 lombos de reducción e de paso de peóns e un reductor de velocidade. Ademais vamos a poñer 2 reductores de velocidade na subida a Meloxo desde a Avenida de Portugal hasta Campos, tamén a través da Diputación de Pontevedra, para seguir completando eses problemas que temos de seguridade vial, porque ademais cando chegamos a este goberno nos comprometemos que íbamos a cambiar o xeito de facer o control e a seguridade de vehículos e sobre todo de velocidade, retirando aqueles famosos semáforos vermellos e poñendo pasos a niveis como estamos facendo. E ademais vamos a completar esa actuación con un redutor na zona de Estonllo e outro antes en Reboredo, baixada a Mexiloeira, concretamente onde está a parada de autobuses, porque tamén nos falta. E todo iso xestionado por este goberno para coa Diputación de Pontevedra. Por outra parte, falaban do local social de Reboredo, xa temos o 100% da financiación desa obra, que son 187.000 euros, e temos xa o 100% da financiación desa obra. Ahora mismo estamos solamente pendientes de que a Diputación de Pontevedra nos marque a alineación pola cal temos que marcar esa edificación a través de un convenio interadministrativo entre o Concello do Grove e a Diputación de Pontevedra para facer unha realidade de local social para todos os veciños e veciñas da zona de Reboredo e de Balea. Xa temos os cartos, xa temos o proxecto e solamente estamos a pique xa de asinar ese convenio interadministrativo que nos permita marcar esa alineación, pero paralelamente tamén estamos poñendo en marcha o proceso de licitación de toda esa obra. Temos tamén para a súa información o 100% da financiación de desdoblamento da Avenida de Beira-Mar, 614.844 euros que vamos a sacar a concurso para licitar esa obra importantísima para a mellora, e gracias á preocupación que nos trasladaba o señor Torres do BNG, esa preocupación que todos tendes dos grandes atascos e o caótico tráfico que temos no Concello de Grove, pero resulta que desde que fixemos os cambios nas peatonales da Castelao, en Alexandre Bóveda, temos menos atascos que nunca no cruce dos taxis, na Plaza de República da Argentina e na confluencia de Luis Seoane e de Castelao. Lamento moitísimo que toda esta xestión lle faga risa á oposición, aos membros da oposición que trasladan a súa sonrisa polo que lles estou contando, pero a nós o que nos importa son os veciños e as veciñas e que cada día estamos vendo que comparten máis as decisións que estamos tomando. Pois agora vamos a complementar esa actuación co desdoblamento que vai desde a estación de autobuses hasta a subida do Ponte da Toxa, onde vamos a ampliar as beirarrúas de toda a fachada que vai desde a estación de autobuses hasta a Fonte dos Cabalos para facer unha beirarrúa de 4 metros de ancho para continuar toda a estética de Beira-Mar que xa cambiamos, como ben puderon vostedes comprobar, e cambiar ademais todo o abastecemento de agua, todo o saneamento e, polo tanto, cambiar toda esa fachada que dá a ría e que dá a Toxa, que ahora mismo non está no máximo esplendor, non está na mellores das condicións e que nós queremos cambiar para elo, e ademais vamos a continuar ese desdoblamento hasta o Ponte da Toxa para que fagamos unha semicircunvalación. Ademais, este goberno está xestionando que o próximo fin de semana, e aproveito a ocasión que me ofrece a oposición preguntándome e preocupándose pola xestión que está facendo os 8 membros do goberno, xa ese anuncio que este fin de semana procederemos a cambiar o sentido de tráfico no Paseo del Ordelo, tal como lle informamos a todos os veciños implicados a semana pasada nunha reunión no local de Mecos, e que desde logo tuvo unha aceptación mayoritaria, porque unánime é moi difícil, pero mayoritaria. Eso vai a producir un cambio de sentido en algunhas das rúas interiores, como vai a ser a Rúa Raposeira, pero que vai a facilitar e mellorar a seguranza vial en rúas como Calle Holanda, como a propia Calle Raposeira, como a Guieira, como a Travesía de Guieira, como Lordelo, como Vento e como Calle do Sol. E iso é unha decisión que tamén toma este goberno. Hoxe, axudicouse ademais o abastecemento e saneamento e cambio do firme dun tramo da Rúa Carballeira. Por outra parte, como lles decía, o desdobramento de Beira-Mar tamén queremos licitalo. Curiosamente, temos xa autorización de costas, pero
sorpréndanse vostedes, e seguramente lles provocará tamén a risa que lles provocaba antes o relato da xestión que estamos facendo, sorpréndanse todos vostedes que, curiosamente, a día de hoxe o único que non temos é a autorización de portos, do pequeniño tramo que vai desde a estación de autobuses hasta a caseta de Confín, pero claro, como portos ni está ni se le espera, aínda non temos esa autorización para facer esa obra, cousa que aos membros do Partido Popular lle molesta moito sempre que nombramos aquí el nombre de portos en vano, pero é o que temos que facer, reclamar ese problema, porque esta desdobre, que por certo, despois da xuntanza que tuvemos con todos os veciños afectados e todos os hosteleiros afectados do desdobramento de Beiramar, nos están dicindo que é unha obra moi esperada por todos e que sexamos quen de sacar adiante. A travesía que vai desde as Bouzas hasta a Rúa Castelao ahora mismo solamente está pendente de asinar a cesión de terrenos gratuita por parte de 4 propietarios, aos cales xa lle puxemos unha data límite porque senón esa obra non a vamos a poder acometer, de tal xeito que esa obra, que son 536.000 euros, podámola sacar adiante e así facilitar o tráfico e a saída de toda a zona de Monte da Vila, tanto do Centro de Saúde como do Instituto, como das instalacións deportivas, como da Casa da Cultura. O tramo da Casa da Cultura a día de hoxe non vai a poder ser posible sacalo adiante porque temos unha proposta de convenio que nos fai e nos traslada un dos propietarios do terreno, como é o Club de Remo Cultural, a Asociación Cultural de Piragüismo Breogán, que trasladou por rexistro unha proposta de convenio que, no momento que o Pexón se aprobe, se porá en marcha a ampliar todo un vial de 14 metros que conecte concretamente con este vial. Por certo, estamos tamén no proceso de adxudicación da obra de calmado de tráfico que vai desde a rúa entre Rosalía de Castro e Conchases en Alexandre Bóveda, donde xa lles anuncio que estamos con esa adxudicación porque temos os cartos e ahora mesmo está en valoración técnica, donde vamos a ampliar as beiras rúas, igual que fixemos no primer tramo de Alexandre Bóveda, ampliar as rúas e facer doble sentido, e ademais vamos a ampliar as rúas e facer plataforma no tramo que vai desde a esquina de Rosalía de Castro hasta a entrada do colexio, e tamén desde a parte de Conchases que vai desde Alexandre Bóveda hasta a entrada do colexio. Aí vamos a facer unha serie de plataformas e mellorar as beiras rúas para facer beiras rúas de 2,5 metros e que nosos rapaces vayan con toda a seguridade e os nosos peóns e os viandantes vayan con toda a seguridade por ese tramo. Lles digo que hoxe axudicamos a obra de mellora da rede de saneamento en Carballeira. E, por outro lado, xa vexo que están moi preocupados e que lles dá moita risa o tema do auditorio, porque os que interviron en este tema, en este ámbito, non creen en él, porque nunca o apoyaron e nunca votaron a favor do mismo, para dicirlles que hoxe mesmo mañán, ás 13 horas, abrimos o sobre A e B, o sobre administrativo e técnico para adxudicar o auditorio do Concello de Grove, auditorio e escola de música. Ahora mismo lle trasladaremos eses sobres técnicos aos técnicos da Diputación de Pontevedra, que esperamos que en breve saian as valoracións técnicas, e no momento que fan esas valoracións técnicas faremos a apertura do sobre C, que será a apertura do sobre económico para adxudicar definitivamente a obra do auditorio da Escola de Música. Polo tanto, xa que vexo que ten moita preocupación, informarlles que o auditorio da Escola de Música vai ser unha realidade en este ano 2019, porque vamos a empezar as obras posiblemente nos próximos 3 meses. Hoxe continuamos con ese proceso de licitación que lle recordo a todos que tuvemos que repetir por unha resolución do TAGAL, do Tribunal da Xunta de Galicia, que nos obligou a repetir. E como teño escoitado, e algún medio de comunicación sacaba, sobre todo o Partido Popular, dicindo que iban a revisar todo o expediente porque sospeitaban que algunha cousa rara podía haber en ese proceso, decirlles que foi algo tan sinxelo como que unha valoración da parte técnica donde unha empresa sacou unha puntuación e outra sacou unha puntuación menor, e a que sacou a puntuación menor, que quedou de segunda, solicitou como de dereito pois unha revisión do mesmo. O TAGAL, que se supón ou se supoñía que era o tribunal que ten que resolver esta cuestión, o que nos dixo é: nin para ti, nin para ti. O que facemos é, nos diriximos ao Concello do Grove e volvede a iniciar o proceso de licitación. Por certo, resolución
que está recurrida nun contencioso administrativa pola empresa que perdeu esa administración. É dicir, esa empresa presenta un contencioso administrativo contra o Tribunal da Xunta de Galicia por esa resolución que xurídicamente ninguén entendeu, pero que nos obligou a refacer novamente e a licitar novamente ese proceso. Pero non se preocupen, o Auditorio Escola de Música, por certo, os terrenos están totalmente delimitados, están totalmente registrados e están totalmente identificados ao 100% como propiedade do Concello do Grove. Un traballo arduo e de moitos meses que tuvemos que facer porque lamentablemente aquí non había documentación ao respecto. Para a súa información e para que se queden tranquilos, porque sei que lles preocupa moitísimo que non sexamos quen de sacar o Auditorio Escola de Música adiante, dicirles que tamén iniciamos o proceso de contratación da Dirección de Obra e de Coordinación de Seguridade para esta obra do auditorio. Por outra parte, ya anunciolles que mañán 26 de marzo remata o plazo para a presentación do concurso público para a obra de ampliación do local de remo adaptado do local de clube de remo Mecos e, polo tanto, a partir de mañán se fará esa valoración e seremos quen tamén de sacar adiante a construción da ampliación dese local de remo adaptado. Decirlles e informarlles que o Skate Park vai a continuar xa esta mesma semana porque definitivamente xa hai un acordo entre empresa e dirección de obra para saber como continuar coa mesma e decirles tamén que esta mesma semana empezan as obras de mellora da cuberta do Club Náutico de Piragüismo que tamén xa estaba licitada e que polo tanto vamos a sacar adiante en ese tema. Por outro lado, creo que contestei a moitísimas das preguntas aquí trasladadas porque lles trasladaba. Se lle sonríe, pero, curiosamente, non traemos cousas a pleno porque estamos traballando todos os días arreo para sacar estas cousas adiante, que é o que a nós realmente nos interesa. Poden comprobar, e se non, lles invito a que ahora, ao salir do pleno, se dá un paseo por aí pola Rúa Francisco Calvete, que está totalmente reformada tamén, así tamén como a zona da famosa finca de Pedro, que acabamos de asfaltar e de hormigonar un tramo, como a zona da Graña, que tamén acabamos de asfaltar e de cambiar o abastecemento de agua, e na calle do Sol, que nos falaba na Rúa Eitón, estuvemos outro día falando ali cos veciños e queríamos mellorar aquelo nivelando desde onde remata a loseta hasta que conflúe coa calle do Sol para nivelar aquelo hormigón. O que pasa que moito nos tememos que, como ocurre moitas veces no Concello do Grove, o que hai soterrado está en moi malas condicións. Por lo tanto, iso vai a ser un proxecto moito maior porque seguramente vamos a ter que abrir a rúa para mellorar toda esa cuestión. Por outra parte, xa se sacaron adiante as subvencións de deporte, xa se sacan adiante as subvencións de cultura e estamos traballando na execución e mellora de colexios e desde a Concellalía tamén de Educación. E falolles de memoria de todo o que está a facer a día de hoxe este goberno, que a vostedes lles sorprende e vexo moi preocupados, de aí que me estendera un poquinho para tranquilizalos e para explicarlle moi ben o que este 8 membros do goberno estamos facendo durante estes días, estas semanas. Para nós, o mandato non está rematado, non estamos cansados e desde logo temos moi claro que temos que facer, seguir traballando para mellorar e cambiar o pobo como fai 4 anos que levamos facendo. Polo tanto, a resposta que lles digo e que lle traslado é: aos plenos veñen as cousas que teñen que vir ao pleno, porque o 90% das xestións, e igual me quedo corto, de xestión administrativa, de licitacións de obra, están xa delegadas desde fai moitos anos nas xuntas de goberno. E máis, por poñerles un exemplo, fai pouco, aprobar un orzamento nun pleno requería maioría absoluta e agora o cambio solamente require de maioría simple. É dicir, volvo ao principio, o pleno, o Concello Pleno que hoxe estamos celebrando, cada vez máis vai a ser un ámbito de debate político e menos un ámbito de xestión e de procedimento, porque cada vez máis esos ámbitos están delegados na Xunta de Goberno. Xunta de Goberno que formamos os 8 compañeiros de goberno que todos os lunes tomamos decisións para sacar adiante todos estes proxectos. E moitos máis que seguramente ahora non me lembro porque tampouco os traía preparados, pero creo que fixen un bo resumen da xestión que estamos facendo. Me satisface moito esa risa nerviosa porque quere decir que acabo de acertar e, polo tanto, que acabo de complacer a curiosidade e o interese que a oposición ten por parte de todos vostedes. E xa vou aproveitar, porque aparte os meus compañeiros
me van a permitir que hoxe lles conteste isto con todo as cuestións de rogos e preguntas, e despois en Punta Moreiras tomamos nota e desde logo intentaremos reparar esa situación. O poste da subida ao Guardia Civil, concretamente no Alto de Borreiros, xa estaban os técnicos da empresa reparando estes días a semana pasada, e espero que esta semana quede totalmente rematada. O skate park, espero que mañán a empresa, se non a moi tardar o mércoles, volva a retomar o proxecto respecto ao desdobramento e o aumento de aparcamentos en esta zona. É certo que non fixemos unha solicitud escrita a Portos, o que fixemos, non se asombren vostedes, é que non sei se saben que ás veces as xestións tamén se fan falando, preguntando e en reunións, por certo, reunións que algún partido ten coas conselleiras de Mar e de Portos, e en esas reunións imagino que falan de cousas, toman acordos, e así se está vendo como están cambiando o Porto do Grove e o Porto de Meloxo. Entonces, en esas reunións, nós tamén tuvemos reunións cos delegados de Portos, con técnicos de Portos, e concretamente a señora Calzadilla nos dixo que nos tiñamos que delimitar estrictamente ao plan especial, por certo, aprobado polo Partido Popular no mandato anterior para facelo CICRI, e ese plan especial de usos e especial de portos delimita precisamente onde rematamos. A nosa intención era meternos máis para dentro, porque queríamos facer aparcadoiro en batería, porque aumentábamos o número de aparcamentos, pero non foi posible. Polo tanto, iso era outro procedimento a maiores que, desde logo, co retraso que xa levaban as obras, non veíamos viable sacar adiante. E iso foi en unha reunión, en varias consultas, que se lle trasladou en ese sentido. Así, pois, non sempre se fan as consultas por escrito, pero sí que se fan moitas reunións previas. Por certo, moitas delas non sempre son políticos, senón son os técnicos que redactan os proxectos cos técnicos de Portos, que ao final son os que nos marcan as directrices que temos que levar adiante para sacar os proxectos adiante. E esa é a cuestión importante. Polo tanto, ese desdobramento foi imposible, pero do mesmo xeito que lle pedimos a Consellería do Mar, imagino que vostedes en aquela reunión que tuveron en Santiago tamén yo reclamarían que reformen totalmente a esplanada do Córdogo, que dá unha vergoña que non se pode soportar, pero imagino que ahora en campaña electoral o Partido Popular do Grove virá a vender que a Consellería do Mar vai a facer unha obra de actuación moi importante e que desde logo todos vamos estar moi contentos porque a nós non nos fixeron caso, non? Ben, a partir de aí temos a financiación da escola infantil, por iso non veo ao pleno de hoxe, xa lles informei de como está o local social de Reboredo, a moción do centro de saúde. Teño unha copia abaixo asinada, mañán vou na escanear e pasarlle a todos os partidos políticos. Eu teño unha copia onde aparece un convenio asignado no ano 2009, en aquel momento, coa Conselleira de Sanidade, que é o convenio de protocolo para a construción dun centro de saúde no Concello do Grove. Nunca máis se supo, porque despois chegou o Partido Popular á Xunta de Galicia e nunca máis se supo do centro de saúde. Aproveito a pregunta e aproveito este pleno para volver a solicitar, despois da expresión veciñal de onte na manifestación que fixeron todos os veciños e veciñas do Concello de Grove, que seguimos esperando primeiro a que o Conselleiro de Sanidade se digne a darlle unha reunión ao que lles fala que hasta o día de hoxe, aínda que sei que non lles gusta, son o alcalde do Grove, represento a todos os veciños e veciñas do Grove, e teño pedido hasta 5 veces esa reunión co Conselleiro de Sanidade e non tuven resposta. Punto 1. Punto 2. Estou solicitando que veñan os técnicos do Sergas para enseñarlle o solar das Touzas e que analicen se realmente ese solar lles vale para construir un centro de salud, que se non xa lles digo que teño outro. Hasta 20.000 metros cuadrados se son necesarios, para equipamento público recollido nas normas subsidiarias, que se queren mañá mesmo podemos facer aí o centro de saúde. O que pasa que aquí non ven ninguén do Sergas, aquí non ven ningún técnico a falar absolutamente de nada. En no ano 2007, porque outro día o voceiro na Comisión de Sanidade do Partido Popular dicía que o alcalde do Grove é o que nos están ganando a todos porque non nos cedo terrenos, e posiblemente sería hasta unha prevaricación e facer un traballo técnico se non temos os terrenos. Pois curiosamente no ano 2007 os técnicos do Sergas viñeron ao Grove, fixeron un proxecto funcional que tamén se queren lles mando copia, e fixeron un presuposto do Centro de Saúde do Grove 2.200.000 euros e sacaron a
concurso, que paralizou o Partido Popular da Xunta de Galicia, sacaron a concurso a redacción do proxecto arquitectónico, creo recordar por 80.000 euros, a redacción do proxecto arquitectónico para a construción do Centro de Saúde do Grove. Todo eso se pudo facer co goberno de Touriño bipartito PSOE e BNG, agora resulta que para o PP iso é prevaricar. Que me lo expliquen porque eu non o acabo de entender. Ahora ben, cando falas con outros colegas, alcaldes e alcaldesas, resulta que o Grove non somos algo especial ni singular. É que está sucedendo así na maioría dos concellos de Galicia. É dicir, a sanidade non existe e non se construyen centros de saúde porque o conselleiro non quere. Prefiere vir aquí a parchear, como están agora facendo eses estudios técnicos, para parchear o actual centro de saúde, que é unha vergoña, porque os técnicos do Sergas no ano 2007, e se sei restar son 12 anos, fai 12 anos os técnicos do Sergas xa dixeran que o Centro de Saúde do Grove do Monte da Vila estaba obsoleto, 12 anos despois non creo que rejuvenecera. É moi difícil de creer eso, verdad? Bueno, pois agora o que pensan é melloralo, facerlle unha accesibilidade e poñerlle un ascensor. Lamentable. O que tienen que vir aquí os técnicos do Sergas e o xerente é de unha vez por todas vir aquí e ver os diferentes terrenos que temos para ubicar un centro de saúde. E a partir de aí que decidan. Porque eles o que teñen que facer é un traballo previo de análisis de que necesidades ten un centro de saúde novo do Grove, que eso é o proxecto funcional. Teñen que facer unha valoración do orzamento que poda ter ese centro de saúde e finalmente, cando queran licitalo, nos terán que pedir a parcela. Pero que hai un traballo previo que a día de hoxe ni se le espera. Lamentable este conselleiro de Sanidade, pero lamentable, peor, o presidente da Xunta de Galicia, cando aínda o venres di nos medios de comunicación que yo non veo ningún problema na atención primaria en Galicia. Señor Feijóo, onte 2.500 personas do Grove que seguimos pertenecendo a Galicia, aínda que el non so crea, pertenecemos a Galicia, a Comunidade Autónoma de Galicia, e dicirlle que onte lle dixemos que había un problema moi serio no Grove na atención primaria de sanidade. E lle agradezco moito a pregunta de sanidade porque se non digo isto revento. Entonces, moitísimas gracias á oposición por traer isto a colación. Do auditorio creo que lle expliquei todo, a parcela é por cen municipal e hoxe abrimos o sobre A e o sobre B. Presentáronse 5 empresas, 5 UTEs de empresas que iniciamos hoxe o proceso de adxudicación definitiva desa obra. A estrada das Bouzas a Castelao, creo que tamén yo expliquei, estamos pendientes de que nos cedan gratuitamente os terrenos 4 propietarios que son os que faltan, a maioría xo cederon, pero hai 4 que siguen dándolle voltas e agora temos que ter un prazo porque esa obra temos que adxudicala. Sería baixada desde Bouzas hasta a salida a Castelao, na altura que todos conocemos de Escorpio, e o tramo posterior que vai desde a Casa da Cultura hasta aí, con o convenio proposto, como dicía antes, polo Clube Breogán, podremos sacar adiante. A Rúa Itón, creo que tamén yo comentei, estamos valorando eso e, polo tanto, o facemos. Respecto ao cambio, o PEMUS, o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, estamos traballando en ese documento, están contratados os técnicos que están levando adiante, nos van adiantando cuestións ao respecto, están facendo análisis de cantidade de vehículos que están pasando, nós xa estamos valorando que é necesidade de cambiar sentido de tráfico na zona de Conricado, que é un dos puntos negros que aparecen que temos máis problemas, queremos tamén peatonalizar a rúa Luís Seoane, porque con esta de Beiramar ahora mismo cumplimos, e a partir de aí tamén tomamos a decisión en base un pouco ao que eles nos van avanzando de cambiar o sentido do paseo del Ordelo e da Raposeira para mellorar o tránsito de vehículos en todo o perímetro do Grove, porque cada vez estamos máis convencidos que o centro do Grove cada vez vai ser máis factible para os peóns, para vir andando e disfrutar do noso pobo andando. Libre de eucaliptos, certo é, non é unha cuestión fácil, a maioría están en terrenos privados e queremos poñer en marcha un plan, pero desde logo un plan moi costoso porque erradicar os eucaliptos, en este caso dos terrenos municipales, que tampouco é sexa donde máis eucaliptos hai, é un proxecto ambicioso, costoso, que queremos poñer en marcha e veremos. A parada de taxis, a concelleira de Comercio, de Turismo, había chegado un acordo con eles para trasladarse aquí, cuestión que despois eles mismos botaron atrás porque tiñan algúns inconvenientes
se botaron atrás nunha decisión que estaba tomada e, polo tanto, vemos que non hai unanimidade por parte deles. A nosa intención, por suposto, era trasladados á zona do Corgo e buscarlle unha ubicación que hoxe en día entendemos que é mellor. Por qué? Porque a zona de chegada é a zona onde está a estación de autobuses e en todas as cidades, en todas as vilas, normalmente sempre hai, non digo unha única, pero normalmente sempre hai unha parada de taxis ao lado dunha estación de autobuses, porque entendemos que é a lógica pura que nos mandaba eso, non? Ahora mismo non temos ninguna decisión tomada ao respecto e seguiremos falando con eles. Ahora sí, había un acordo para trasladados aquí e eles mesmos botaron ese acordo para atrás, polo tanto, estamos un pouco esperando tamén a que eles mesmos se poñan, que haya un consenso mayoritario e que se toma unha decisión e se leva para diante, que a respetemos todos, principalmente os máis afectados, non? E por último, respecto á reunión de sanidade, eu vou a intentar facer unha última opción esta mesma semana, volvendo a pedir, creo que é a sexta, se non me equivoco, reunión co Conselleiro de Sanidade, e a partir de aí, se non me dá, porque me parece unha falta de respeto total e absoluta por parte do Conselleiro de Sanidade, que non atenda nin siquiera responda a unha solicitude de reunión que lla fai un alcalde que representa a todos os veciños e veciñas, e a partir de aí valoraremos en todo caso que ya pidamos todos os voceiros dos partidos conxuntos, porque, desde logo, moi indecente sería, e o falo e o acoto en termos políticos a palabra indecente sería en termos políticos que o Conselleiro de Sanidade, outros partidos lle pideran unha reunión para estar todos e que aceptara, e que o alcalde do Grove nin lle conteste despois de haberla pedido 5 veces. Indecente. E me vou a quedar aquí. Por seguramente podíalle ofrecer algún calificativo máis. Indecente en termos políticos. Creo que non merece a altura de ser Conselleiro de Sanidade. Máxime cando é unha persona que o coñezo personalmente, porque compartín ser diputado con el na Diputación de Pontevedra e foi alcalde durante moitos anos do Concello de Baiona e sabe perfectamente a relación que ten que haber entre administracións, en este caso entre a Xunta de Galicia e a administración local. Así pois, creo que quedan respondidos todos os rogos que nos trasladaron, que, por certo, aproveito en este caso e doulle as gracias á oposición polo interese demostrado e a oportunidade que me brindaron de facerlle un relato de toda a xestión que este goberno está facendo en todos estes anos, en todos estes meses e sobre todo en estas últimas semanas. Señora Galiñanes, ten vostede a palabra. E na por riba me aplauden, pois mire, redondo. Hola, boa noite. Vamos a ver, temos constancia de que a Escola Municipal, a Escola Infantil das Monxas, o primeiro tramo de Escola Infantil de 0 a 3, pecha e entonces non retomará o seu traballo o próximo curso. Si ben é certo que pode supoñer un problema, consideramos que non sería un problema moi grave porque a escola fecha por falta de rapaces, basicamente. Agora mesmo teñen 31 rapaces, se non teño malos datos matriculados, dos cales 26 pasan a Infantil 2, de 3 a 6, quedaríanlle 5, mais os que puderan entrar non é unha cantidade suficiente para manter un centro privado. Agora mesmo, o que é a escola pública, a escola municipal a escola infantil de Rons, ten a matrícula aberta. Mentres non se acabe o prazo de matrícula, non podemos saber se hai unha demanda maior ou igual que outros anos. Independientemente de se a matrícula fose moi superior e van a quedar moitos rapaces fora, a intención do Concello é dirixirse á Consellería e solicitar que amplíen a cantidade de rapaces que admitirían, que amplíen a ratio, que metan máis persoal. O sea, sería cuestión de que a Xunta asuma esa cantidade de rapaces. Dende o Concello non temos capacidade, non temos competencias para poñer unha escola municipal a andar. Sobre todo, tendo en conta que a cantidade de rapaces que quedan fora agora mesmo, teóricamente, é bastante pequena. A natalidade no Grove, igual que no resto de Galicia, está moi mal.
Pero, bueno, de todas maneiras, estamos sobre ese tema e dispostos para o Concello sería un gasto superior, ter máis rapaces na escola, asumiría ese dende o Concello perfectamente, e iríamos, esperamos, da man da dirección do centro, dos pais e de todo o que queira vir a solicitar á Xunta de Galicia que amplíen o número de rapaces e que non quede ningún rapaz fora. Ata o de agora, ata que acabe o prazo de matrícula, tampouco temos datos para cuantificar. Moitas gracias. Rematamos. Ten pedida, señor Torres. Breve. Sí, moi breve. O meu rogo era pedirlle copia do plan de mobilidade. Só teño que dicir unha cousa. Excusation non petita, accusation manifesta non ten plan de mobilidade. Vai cambiando os sentidos de rúas según lle vai acordando. Nada máis. No, é que vamos tomando decisións no tráfico en base a decisións que vamos tomando en base aos cambios que estamos tomando nos sentidos ou nas peatonalizacións das rúas. Lóxicamente, se pechamos unha rúa aos vehículos, habrá que buscar unha salida para eses vehículos. Lóxicamente, claro que estamos facendo eso. E a apertura deste vial diante de Beiramar a día de hoxe nos dá outras posibilidades. Eso non quere decir que non estemos traballando para ter ese plan de mobilidade integral dentro de que todo o Concello do Grove. Claro que sí, a día de hoxe non está rematado, pero se xa nos levan avanzado algúns puntos deles. En calquer caso, son decisións que asumimos totalmente e que consideramos que van a mellorar a mobilidade do tráfico e das persoas no Concello do Grove. Moi ben, non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.